gracias. Lizardo, perdón, Nada, hombre. Perdón, é que... No, hombre. Non sabía que iba a baixar do ceo un anxo, entendes? Eu digo unha cousa. Con un rosario na máis. Despois de ver a rapaza esa colgada, dói os huesos a min. A min tamén, porque non quentei ben. Dios, como fixo aí, Dios mío. Eu fixen estiramentos, pero non foron suficientes. Dóeme moito, a mí tamén. Buah. A consulta. Ela non lle fai falta ao médico, faime falta a min. Ai, ai. Ai. Moi buena, doctor Mellino. Hombre, Lizardo, ¿qué tal, hombre? ¿Cómo vai? ¿Cómo vai? Hai un minuto tiña aquí un chisme de riba da cabeza, se lle cai, mato. Se ven encima de desgracia, hombre. Ai. Séntese aí, hombre, séntese aí. Dios mío. Póñase cómodo usted. Ai, hombre, bueno. A calquera día engaño. Fino, chaval. Es fino, bicho é fino. Hai que mirar Sí, eso, señor, non me gusta. hai que Pero mirar. bueno, dígame entonces, a ver, a que o trae hoxe pola miña consulta? Dame, a ver. Hoxe viñen porque, mire, tiña unha cousa metida na cabeza xa vai muchísimo tempo e veñolle dando voltas e ao final voume animar a facelo. Home, pois moi ben, pois tamén alégrome que por fin se decida usted a poñerse a dieta que boa falta lle fai, que mire como está. Cómprelle ben. Chaparrachá, que dieta, home, que dieta. Eu refiérome a operarme, non sabe? Operarse? Sí. Pero usted quere operarse? Déixame parvo, pero bueno. É que quere logo liposucción, reducción de estómago, algún retoque por aí... Non, home, non, que liposucción. Eu refiérome a operarme das miñas cousas, xa sabe. Operarse das súas cousas. Que misterio. Sí. Pero das súas cousas, aquí usted... Ah, bueno, claro, das varices. Quere operarse das varices. Bueno, pódense ya operar. Que non, home, que non, que varices, home. Non. Eu refiérome a unha operación desas que lle cambian unha vida para sempre, entende? Que lle cambian a vida. Entende? Miopía. Quero operarse... Claro, de ver ben a non ver, cuidado, cambia moita vida porque unha persona... Me cago no precio da gasolina, Que miopía, que miopía. Pero, no. Eu refiérome Tampouco fai falta... ao cambio de sexo. Co cambio de sexo. Fala baixo. Que? Dixo cambio de sexo. Cambio de sexo. Cambio de sexo. Efectivamente. Entendo o concepto. Fala baixo que tampouco fai falta que se entende todo. Pero, Dios mío, hora de vello cambiar de sexo, home, pero... Xa di o refrán, canto máis vello, máis tolo é... Bueno, champacha. Pero, usted isto de hora de cambiar de sexo, faloulle algo generoso. Home, claro, é a miña muller, ou vais enterar por outro. Claro que lle falei. Por eso yo digo, porque ela non Está creo... encantada. Non creo... Está encantada con que Está encantada da vida, díxeme. Levo esperando a que te decidas desde que empezamos a mocear hai máis de 60 anos. Está encantada da vida. Bueno, quere ela entonces con este cambio de sexo. Está ilusionada, amigo. Señor mío, pero este é o caso máis surrealista que teño eu. En mi vida me pasou cousa con ela. Sí, home. Pero bueno, se quere cambiar de sexo, cambiamos de sexo, pues vamos a ver cos Quero detalles. eu. Bueno, pues os detalles... Detalle. Cadera, retocámoslle a cadera. No, a cadera casi que non. No. Cadera casi que non, porque a semana pasada operaron a Pepe do Moinho. Ah, non sabía. E desde que operaron agora nadie quere ir pasear canda el. E eso? E eso non. Creo que é de plástico. Non digo de yeso, me digo... Por que non queren ir pasear co hilo? Porque sei que lle quedou un tornillo mal engrasado e agora chirría que non ten traza. Parece unha excavadora polo monte adiante. Ric. É molesta, claro. Molesta, iso non... A cintura, quere que lles sacamos aquí algo de flotador? Na, casi que non. Tampouco. Flotador deixe mostrar un trostelleo. Eu sin o patiño non lle nado igual. Flotador deixe. Flotador nin tocado. Pero está me dando xa noite. Que se xa non sei que lle fa, quere que lle fa. O peito. Como lle gusta? Que detalle lle gusta? 90, 100, 105, 200? Bueno, 200 vale moito, pero... Canto máis masa, mellor se pasa, non é? Xa, mellor se pasa. Me digo unha cousa, a que veñen estas preguntas que me está facendo, estas tonterías? Pero vamos a ver, como que veñen as preguntas? Se usted quere que o convirta nunha muller, terei que saber o que quere que lle poña, o que quere que lle saque, Pero como convertirme nunha muller? Pero usted toleu da cabeza. Pero vamos a ver, pero usted non veo aquí e me dixo que quería unha operación de cambio de sexo. Sí, Pois logo. pero eu referíame a arreglar a ferramenta, home. Eu vi na televisión que agora operas eso. Vou convertir nunha muller. Bueno. Claro, usted había ver a teletienda, ve estes anuncios que hai agora. Claro. A querer un alargamiento. Pero mire, pon alargamiento, vai moi ben a lupa. Mira, por ela así xa ve máis larga. Saque de aí. Eu máis ben referíame a un acortamento. É que eu sempre lle carrei bastante e agora doime moita espalda, non sabe? Moito peso. Os picores, entende?
Que fai? Que lle Fume pica? rascando no artillo, güey. Rascando. Mal pensado, Bueno, así que usted quere un acortamiento. Un acortamento. Xa, un acortamiento. Chisco, así non sabe. Disculpe un momento, hago facer unha chamada, espera. Disculpe. Unha chamada. Sí. Sí, hola, Luis. Sí, home, sí, son eu, Bellino, sí. Oye, mira unha cousiña, home, que cumpríame aquí unha cita. Sí. Moi urgente, canto antes millor. Sí. Maña... Perfecto. Vale, Luis, oye, gracias, que me sacas dun apuro que estou... Bueno, veña, xa nos vemos, home, un abrazo. Saludos pa señora, veña, chao. Chao. Home, que ben. Xa me conseguiu unha cita con un especialista. Que No, vamos a ver. A cita non é poste que a cita é para mí. Usted tamén se vai a operar. Esperar usted, mire. Usted está tolo. E o problema non é que estea usted tolo, o problema é que me ponga a min. Sabe o que lle digo? Mire, quere largar. Dígalle a Galloso que lle largue, home. Venga. Non se poña Pois así. corte a Galloso. Usted está perdido da cabeza. Mire, Non se enfade cambie de comigo. médico, me Pa pido onde vai? traslado para o hospital. Onde vai? Esta un cachondeo. Porque non está ti, Mira, eu así Onde non vai? sigo, Galloso, eu non sigo. Sinto moito, Aguanta doutor. tú, eu non... Venga, pois este está tolo. E deixa a consulta vacía, ven calquera hora. Alá, Superman, pase. Pobrillo, vai ao Sí, que psicólogo. problema de Sí, espalda, sí, ¿no? sí, Problema de espalda. Qué consulta, conto, que qué consulta. conto teñen.